Centarras. Que tal? Estades ben? Sí, vai ser mellor que quitamos a máscara. Boas tardes, somos o grupo A Cibreira. Nos levamos 25 anos tocando ininterrumpidamente hasta que chegou esta circunstancia que estamos todos vivindo. Sobre todo, dar as gracias á organización da Feira Franca Medieval de Betanzos por chamarnos neste día que queremos recordar, queremos que non morra este espírito da Feira de Betanzos. Nos somos un grupo que, como vos digo, levamos moitos anos
Moitas cousas, unha polo entorno que temos, un entorno Merci único, beaucoup. un entorno absolutamente maravilloso, inda que non se valore como se debería, porque hai cousas hoxe en día que non se valoran como se debería, pero é unha preciosidade, é unha feira que vos vou contar, cunha festa, cunha marcha, con todo. En fin, solo eso, decirvos moitas gracias, espero que o ano que ven esteamos aquí outra vez, con unha feira como ten que ser. Claro, a Cibreira tocamos todo música de baile. Bueno, tedes que bailar aí na silla.
Betanzos forever. A ver, vos sabedes que, bueno, para nós tamén é moi complicado porque toda esta normativa lévanos a que, claro, a nós nos gusta que bailedes, que tal, estedes sentados. Non podemos, a Jimmy hai que perdonalle. Pero hai unha persoa moi importante que queremos dedicarlle a seguinte peza que é a Marisa. Opa! Opa! Nós só sabemos tocar temas marchosos de baile. Non sabemos pezas lentas. Pero vos así, tranquiliños, relaxados. Vai unha polca de Arnao. Para Marisa. Cuidado con la polca que voy, ¿eh? Voy con la polca.
Tedes todos que facerei. Hey! Güey. Ese güey. Güey. Güey.
Decía miña nai, a Manuel non lle fagas a estudiar, xa lle vai a idea.
ver. Dime que diga algo. Está Asada, está Pontedeume, A Coruña, bueno, está Malpica, pero después está... ¿Qué está? Betanzos, opa. Sodes grandes e nós estaremos aquí, despois de 25 anos, estaremos aquí outros 25. Eu seguramente non, pero este sí. Así que, opa, un aplauso sempre para vos por estar aí. Hoxe é un día especial, facemos o que podemos, pero tamén vos facedes sempre o que podedes. Así que sempre para vos o aplauso. Opa, Betanzos. De verdad, digo de corazón, que son bello como ese. ¿Dónde está? Este é un paso doble que va a bailar agarrados, o cal está prohibido que non vexa ninguén.
Bueno, o dito, aquí a Cibreira, un grupo que non sabe tocar unha lenta. Estamos feitos para a festa, para tocar nas rúas, para estar en contacto coa xente. Estamos nestas circunstancias, de verdad agradecervos a todos estar aquí. Foi unha alegría para nós, para non esquecernos do que é a feira medieval, a Feira Franca de Betanzos. Moitísimas gracias. Gracias, Betanzos. Bicos, moitas gracias.
A ver, nós marchamos. Se non, tocamos unha máis. Que queredes? Vaya despedida, vaya derradeira. Acabouse o chiculate, rompeu a chiculateira. Ímonos, moitas gracias. A Cibreira sempre con vos. Moitas gracias. Esperamos que o ano que ven estemos todos máis desbocados e pasando ben, celebrando que pasamos este episodio histórico da nosa vida. Moitas gracias, Betanzos.
Gracias. Moitas gracias.